Roberto Vidal, ala, marcha, marcha, e sin agua. Por favor, doctores, comecen. Bueno, menudo espectáculo que arman aquí, Dios mío. Mira o Tonecho máis lojalloso moitao a beben. Diante da cámara, depois están na taberna ali Despois toda a tarde chupando, verdad? Que lle compraste? Eu que estuve neste escenario pintando a mona, non é fácil ser cómico neste escenario e hai xente moi buena. Ahora, aplauso grande para os cómicos que están neste escenario. Adiós. Grande, Bueno. grande. Aí estaremos. Que detallazo. Hai que velo o miércoles. Hai que velo. O miércoles xa lle digo O miércoles dixo Lan Robles, hai ahora que que poñer o salvou. Lan Robles. Bueno, Sí. pero veña, deixe de cachondeo que quedou de vir hai 3 horas e estamos aquí e non femos nada. Iba a pechar, porque hai que ter seriedade, home, por A Dios. culpa é daquela mona que me enredou. Mire, vou dicir unha cousa. Non me fale de vir tarde. Salín ás 7 da mañá da casa e mira que hora chego. Dios, madrugou, pero tan cedo, de noite, pa onde vai? Madruguei porque derramouse unha mobileta, home. Ah, Entón dirixeu, pois hoxe vou ao médico a dedo. veu facendo autostop. Puxeme a fazer tostón. Pero usted non ve que eso é peligroso. A ver, para un depravado. Falle calquera cousa, abusa de usted. Unha parvada. Entende? Peligroso, mire. Dios, é que teña que... Xa había tempo que non petaba. Teña cuidado, home. Peligroso non sei se é, pero cansino é desesperante. Por? É un rato lá. Por qué? Porque hoxe se non sabes idiomas non podes salir da casa, carallo. Sí, home, é básico ter idiomas, eso xa Vou sabemos. dicir que me botaron do coche por falar galego. Como van botar do coche por falar galego? Home, non diga tonterías. Botaríano por outra cousa, pero por Mire. falar galego dudo moito, vamos. Botáronme do coche por falar galego. Como que tal? Resulta que puxeme a verde e paroume un chaval de Vigo. Sí, bueno, é que? Non haberá ningún de Vigo que despois... todo moi ben, pero o chaval falaba castelán. Bueno, cada un fala como quere, eu. Fala, pero claro, xa levamos a andar un anaco e entrou un apretón. Ah, E dixenlle eu, neniño, a ver se fixera o favor, home, parar un chisco aí que me estou mexando. O chaval mirou para min con cara de astronauta. e non lle parou. Si, eu para diante. Claro, Bueno. apretei a cacha. Como pude, pero apretaba máis. Chaval, orillai un pouco na conector, irmão, Que vai-se, por min, vai-se. cara. Bueno, pero parou yo ou non lle parou? A ver, que... Non parou, eu ao final non dei aguantado máis, tú un escape. Vai. E botou-me fora do coche. Ainda por riba. E se puxo comigo como un can, dixo, guarro, puerco, Chamou, chamou insultou. verde, que... Bueno, pues, a ver, pon a vez usted non ten a culpa, caramba, e a culpa do Hola. rapaz tiña que haber parado. Pero non parou. E botou no do coche e quedou usted ali como un can na carretera ali orillao. Quedei ali na conecta, e pois, dixo, va, estaba xa ali cerquiña de San Xenxo. Dixo, va, por vou seguir facendo dedo, vou Moi hasta a bonito, playa, San sempre hai unhas chavalas ali que non saben. Sí. Non, esta estuvo boa semana, para ir á playa. E paroume unha Caramba. coreana. Unha? Coreana ou china, o coche era matrícula de Madrid. Pero por que era coreana? Era coreana porque eu dixenlle para San Xenxo e ela dicía Chan Chencho no che. Chan Chencho no conozco. Que chanchencho, me. Chan Chencho no. Chanchencho é usted. Era china. Hai moitos chinos agora. Non, a rapaza sería madrileña, que pasa que en Madrid non din San Xenxo, traducen e din San Genjo. Traducen, ali traducen. Carai, Traducen, Sanguengo. Sí, Xa va. dixo Moncho Borrajo, son moi finos. Sí. Sí, o Carballiño seguramente que lle din el roblecito. Saludo para Carballiño que están de festa. O árbol pequeno. Sí. Carai, pois, por nada, ao final non me quixo levar. E quedou en tierra, logo. E quedei ali. Pero sin fendo dedo ao final paroume un portugués. Ah, bueno, aí Que xa... dixen eu, malo será. Claro. Porque o portugués yo galego. Máis ou son menos parecidos. somos irmáns, Claro, caramba, entendemos. falas e tal, Claro, máis ou menos vai E ao sendo. principio foi todo ben. Todo ben, millor, alegro, mame. Pero despois o home dixo que iba a parar para mercar unhas cousas. Dixo, por xa que vas parar, a ver se me compraras un fío dental. Porque levo un Ostra, cacho pero- de churrasco aquí metido entre os dentes unha semana e media. Xa... E o tipo baixou e mira o que me trouxe. Imagino, casi mo quero imaginar. Mira o que me trouxo. Que dixen eu, ten este desgraciado que me quere facer a mí. Non vamos E botei fora do coche e botei a andar, a correr. Lizardo, Viñen andando desde Vila García. en portugués, o tanga chamanlle fío dental. Home. Usted pidiulle un tanga, dixo a portugués que lle compraron tanga, caramba. Ai, chaman yo tanga. Ah, mira que chulo, ya con relleno. Sí, mira pa aí. Como se complica. Non puría. Non, Bueno. e ahora me librara que eso metes na rejaña do cubo. Usted pediulle portugués. A ver,
O portugués non lle vai fer nada. Mira que se complican a vida os portugueses. Pouca ignorancia. Pois eu, cando lle vin, dixo, oi, este trae malas ideas, botei mandar desde Vila García. Mandouse a Pedra e Vía García. A ver se me dera algo para as ampollas dos pés. Hai un anaco, Trae os pés como o corazón de Rafael. Como? En carne viva. Veño reventado das ampollas. Dios mío. Sí, hombre. Para aí, voulle dar unha cousa. Teño aquí unha pomada que vai moi ben peso. Teño aquí Calmatín. Carallo, pero ese é bo para todo. Calmatín. Calmatín, pos pés, para Como maus. dou par barrugas. Calmatín, mire, queda así sin unto po fer o caldo, botalle unha pizca de Calmatín. Oye, bárbaro, Calmatín, isto... Cousa boa, chico. Isto cosa buena. Bueno, Pois nada, sonlle 200 euros polo Calmatín. non baixou os precios, Xa non lle carallo. cobra consulta, que xa Nin lle que estou andan con cobrando... recortes, pero... Só non lle baixou. estou cobrando o Calmatín, xa, cuidado, que non... Ui, que carallo. Ui, que carallo digo eu, que... É de ver roubar a carteira. Que lle van roubar o que? Que lle... Usted Pa. xa está con conto de siempre. Foi a coreana. Que coreano, Que me home? botou mamá, o cuxa desconfiado. Bueno, xa, se lle roubou a carteira, en que se vai ahora para casa? A dedo? Ai, non agora nada, Home. que agora... Estaba esperando o generoso aí un do Eroski. Que aí non se pode decir marcas, perdón. Que veu no... Ahora xa foi. Agora xa foi. Veu no Chimpín. No chimpín, Pero xa vos vou dicir unha cousa. Non levamos a ninguén que non fala galego, Bueno, é que me di a min con eso. Eu quero Xa se cobrar. apuntou o Bustamante. Pero... Quere vir. Se Bustamante non fala galego, que é cántabro? Dice que é cántaro. Estaba aí detrás agora e estaba me dicindo, Lizardo, lévame, lévame, lévame. Que lévame? Lévame, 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 lévame a bailar o mar. Será canta mañana, mami. Pero por Dios, dame un día, Bravo, Lizardo, bravo. Vamos aquí, Garde, vale, garde, vale, garde, vale, garde, vale, vale, vale. vale. Santiago Beba.